O contorno do IES Valdoasma está un pouco máis arroupado pola natureza. Parte do alumnado afanouse esta fin de semana na plantación de árbores nunha finca contigua ao recinto educativo e fixo da man dun programa que leva en marcha uns anos en varios centros. O Centro Valdoasma está inmerso dentro dun programa que se chama Bon Natura. Este programa nos dá a nós un presupuesto para que fagamos este ano unha intervención nunha zona cercana ao noso instituto. No? Este ano estamos aquí ao lado nunha parcela que cedeu o Concello. Quería facer un agradecemento tanto ao Concelleiro de Medio Ambiente como ao encargado de Parques e Xardís, que nos desbrozou esta parcela e nos preparou para que nos plantáramos aquí especies autóctonas como carballos, fallas e outras especies propias daqui do Concello de Chantada. Neste proxecto colaboraron os rapaces de segundo, terceiro e cuarto de ESO. Este ano, o profesor de Tecnoloxía e o de Bioloxía son os encargados de coordinar as actividades desta iniciativa, que resulta moi valorada polas alumnas e alumnas do centro. Este ano, como colaboradores, estuvemos tanto eu, Roberto Campo, como Xosé Antón, que é o profesor de Bioloxía, e o concelleiro de Medio Ambiente, Castor, e o encargado de Parques e Xardís, Modesto. O poñerse en contacto co medio e indagar sobre el sempre é un bo plan para eles. Moitos residen no rural e estas tarefas como o cultivo ou a plantación resultanlles moi familiares. Levamos xa 6 anos. Empezáramos con unha plantación que está na parte de atrás do colegio de especies, frutos do bosque, especies aromáticas, e continuamos con unha limpieza na zona no paseo de Chantada, fixemos tamén esta repoblación, e o próximo ano tamén nos adican un presuposto que vamos tamén a poñer en valor nesta parcela de aquí, en máis as intervencións que fixemos anos anteriores. Queremos tamén arreglar esa parte que tiñamos de horto ecolóxico, que este ano temos baldío, e o próximo ano vamos poñer en produción.